Onde está a nova ferramenta? Pois, como sempre, está na miña página web, profesoradogalicia.com, e concretamente aquí, na sección o que axuda, onde estaba antes centros educativos, agora tedes esta iconiña de Colemaps, que se pulsades, pois xa vos leva á nova aplicación, vale? Cando entrades por primeira vez, seguramente vos hai este aviso aquí arriba á esquerda, vale? Entón o que tedes que facer é darlle a permitir mentre se visita o sitio, e cando lle deades xa veredes que automáticamente tarda un segundo sempre, vale, en cargar a páxina, porque xa ides ver agora que ten aí metida moita información, vale. Entón, como ten moita información, ás veces tarda un pouco en cargar. Vedes que no centro da pantalla xa aparece unha localización automática aproximada, que é iso, vale? Unha localización automática e, polo tanto, aproximada. É que en función de non sei o que, a verdade, pois ás veces vai vos dar unha localización máis preto do voso enderezo, outras veces un pouco máis lonxe. Isto non pasaría, por exemplo, na versión móvil. Lógicamente o móvil ten máis sistemas para a localización que un ordenador, que é o que estou usando agora. Entón no móvil sí que os vai localizar perfectamente. Pero aquí, tamén neste buscador, podedes introducir vos o voso enderezo directamente e tamén vos vai actualizar, vale? Vou directamente, pois, o que é o máis importante, que é como me axuda isto, pois, esta aplicación a participar no CADP, ou como me axuda, por exemplo, a participar no CXT, que vai estar agora en prazo dentro de nada. E a principal utilidade que ten é pois, que che permite copiar os códigos dun xeito moito máis sinxelo que descargalos no Excel, buscalos, copiar, pegar, etc. Aquí é tan doado como nesta columna de código centro e código localidade, onde se pulsades en código centro desaparecen os códigos de centro e mostranse só os de localidade, e se facedes ao revés, pois quitades os de localidade e podedes ver só os de centro en función dos vosos intereses. E se vos interesan os dous, pois activades os dous, vale? Entón, se queremos copiar os códigos de centro, son os que aparecen por aquí no lado esquerdo coa iconiña esta de parece máis unha capela que un centro de ensino, pero é un centro de ensino, polo menos en icona. E para copialo é tan sinxelo como facer un clic, e xa vedes aquí que aparece abaixo unha mensaxe que di código do centro CEIP Illaverde copiada. Unha novidade que ten esta aplicación é que esta permite copiar o código de localidade, vale? Entón aquí podedes copiar directamente pulsando aquí o código de localidade. Dinos o mesmo, código de localidade de Lugo copiado, ou se ides pois a outra localidade, imos avanzar algunha páxina máis porque senón estamos sempre en Lugo. Se pulsades aquí no CEI Plurilingüe Rosalía de Castro de Mosteiro de Pol, aquí vedes que di código de localidade de Mosteiro copiado. Ademais, cando estábamos metendo os datos da aplicación, démonos conta dunha cousa, que era que hai códigos de localidade que son distintos en mestres e en secundaria. Un exemplo. E xa aproveito tamén para ensinarvos os filtros, vale? Aquí hai unha serie de filtros que vos vai permitir pois, filtrar por tipo de centro, vale? Eu agora, por exemplo, vou filtrar só por IES, para que me amose só os IES da provincia de Lugo, por exemplo. Aquí vedes que están todos os de Lugo, pero eu quero buscar un centro en particular, vale? Que é o Marqués de Sargadelos. Marqués de Sargadelos, que é este que aparece aquí, vale? Para explicarvos isto dos códigos de localidade, que, como digo, hai centros nos que son distintos os de mestres de localidade que os de secundaria ou outros corpos de localidade. Se pulsades aquí, a aplicación vai vos preguntar, ou máis ben dicir que elixades o corpo de participación, vale? Entón, se participas por mestre, xa che está dicindo aquí que o que vas copiar é este código, vale? Copiádelo, vedes que xa está copiado. E se lle pulsas en outros, o que vos vai copiar, pois é o que aparece aquí, vale? Se pulsades en cada icono destes que aparece ao lado dos centros, ides ter información, por exemplo, nos CEIPs ou nos coles de mestres, pois ides acceder directamente ao catálogo. E aparece tamén esta información, aquí que é un resumo pois do que xa se ve na pantalla anterior, e despois tedes tamén a posibilidade directamente de pulsar aquí en ruta e que directamente vos vai levar a Google Maps e vos vai facer a ruta para chegar ao centro. Podedes incluso ver directamente o cole, esta sería o CEIP Illaverde. E iso, e despois outra cousa que incluín hai nada foi isto de poder acceder a puntuar directamente o centro, vale? Esta é unha aplicación Cole Advisor ou Cole Advisor, a mí gostame máis chamarlle Cole Advisor, aínda que copiei un pouco o nome que xa todos coñecedes, pero bueno. En Cole Advisor, pois podedes puntuar directamente, xa vos leva, como vedes, ao CEIP Illaverde, e se tes algunha opinión sobre este centro para
opinión que sexa interesante para que outros docentes a saiban, vale? Se imos, por exemplo, a un centro de FP, agora vou filtrar por centros de CIF, por exemplo, entón nos CIF tedes un pouco máis de información, vale? Información sobre os ciclos que se imparten aí neste centro en concreto, vale? Que máis cousas ten esta nova aplicación? Estas son as escolas de idiomas que hai en Galicia, vale? Entón imaginádevos que eu estou facendo peticións no CADP ou no CXT e que vou vendo os centros e que digo, pois eu que sei, a escola de Monforte de Lemos, pois hai aí algo que non me gusta dela, non a quero pedir, bueno, pois eliminoa aquí, vale? Entón despois, cando empezo a copiar os códigos, xa directamente, como xa eliminei, xa non teño que preocuparme de eliminei-na, non a eliminei, porque como xa non está, pois xa non o vas copiar. Outra posibilidade que ten a aplicación pois sería ordenar por tempo ou por distancia, en función do que vos queirades, vale? E bueno, non sei se se me quedou algo, pero bueno, vos xa sabedes onde está a aplicación, profesoradogalicia.com, sección o que axuda, e o que axuda aquí en Cole Maps.